Boas noites, comezamos a senda cultural desta fin de semana no Museo de Pontevedra, porque hoxe arrinca o Salón do Libro. E que mellor para falar deste evento que a Concelleira de Cultura. Hola, Carme. Hola, que tal? Boa noite. A revolución é o lema deste ano do Salón. Vai ser unha revolución o Salón do Libro deste ano? O Salón sempre foi unha revolución na cidade. Chegou aquí hai 20 anos e revolucionou o mundo cultural desta cidade. Polo tanto, neste aniversario tan redondo, creemos que temos que rendirlle esa homenaxe ao que significou o Salón durante eses 20 anos, que realmente é unha revolución. Polo tanto, agora agardamos que, como o temática vai ser especificamente esta, aínda se amplifique máis e chegue a todos os recunchos. Hai máis de 300 actividades programadas para estes días, pero cales van a ser as novidosas deste ano? Bueno, temos moitas cousas novidosas este ano, temos obradoiros, encontros con artistas, con escritores, conexións con toda a cidade, con noites abertas, con a hostelería. Temos tamén espazos de gastronomía específica da lusofonía. Temos, como aquí no museo, unha gran exposición portuguesa dos mellores ilustradores portugueses. Temos estreas literarias, temos a Joao Afonso como na música. É dicir, temos creo que un programa recollendo o mellor e o máis importante da cultura lusófona. Para esta fin de semana, cales son as actividades que destacamos? Pois mira, nesta fin de semana temos aquí a exposición no museo, esta exposición que estamos inaugurando agora. Temos no Froebel e no Pavero, no Pub Pavero, temos actividades en contacontos e temos tamén noites abertas que terá que ver ca gastronomía lusófona. Temos no teatro cine o domingo e temos no Pazo pois todo. Temos contacontos, temos música, temos obradoiros, temos encontros literarios e temos dúas grandes estreas, temos 3 obras de teatro e dúas grandes estreas, unha delas a de Mai Mai, a de Baobab o domingo, que creo que vai a ser espectacular. A cultura lusófona, como decías, é a cultura convidada desta edición. Que vimos descubrir da cultura lusófona no Salón do Libro? O Salón leva xa un tempo querendo ser unha fiestra aberta a outras culturas e a outros países para podelo traer, achegalo aquí e podelo compartir. Este ano é máis que un país, é toda unha cultura, é toda unha lingua irmá, unha lingua que compre cruzar océanos, cruzar pontes para seguir falando. Queremos mostrarlle aos cativos, ás crianzas da nosa cidade e de todo o país que con noso idioma podemos falar con máis de 50 millóns de persoas en todo o mundo. Somos unha cultura moi potente e queremos que veñan aquí e nós podelo tamén compartir. Polo tanto, temos esa ventaxa, temos un idioma que nos permite facer este tipo de actividades con estas dimensións e hai que aproveitala. Pois moitísimas gracias, Carmen, por a información e moitísima sorte para esta edición do Salón do Libro. Moitas grazas a vos e convidamos a todo o mundo que se achegue a disfrutalo. Grazas. E vos xa o sabedes, contacontos, obradoiros, exposicións que se celebrarán dende hoxe ata 12 de abril e que están destinados a todos os públicos. Seguimos no Museo de Pontevedra para falar doutro dos eventos máis destacados desta semana. A obra El retrato dun médico, del Greco, foi cedido polo Museo do Prado con motivo do seu bicentenario. O Museo madrileño está levando a cabo a iniciativa de Xira por España, un proxecto con que están repartindo algunha das súas obras por todas as comunidades autónomas. No caso de Galicia, o Museo de Pontevedra foi a sede elixida para exhibir este cadro. Ademais, Retrato dun médico está acompañada de dúas versións das obras A expulsión dos mercados do Templo e San Pedro e San Paulo. A exposición poderá visitarse ata o día 21 de abril. Falamos agora de outra exposición. Rompe, soga en igualdade estivo ata hoxe no Grove, pero para quenes non puideses visitala non vos preocupedes, porque ata o día 31 de marzo estará na Guarda. Con esta iniciativa, a Deputación de Pontevedra denuncia a discriminación e desigualdade que sofren as mulleres. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está protagonizada polas famosas bonecas Barbie, que amosan as situacións de desigualdade, de violencia e de discriminación que viven as mulleres dende nenas. Con este proxecto recalcas a importancia do xogo para a educación, para a transmisión de valores e para a formación dos nenos e das nenas. Rompe, soga en igualdade pode visitarse na Casa dos Alonso, de luns a venres de 8 a 3.
Outro dos eventos para esta fin de semana é Noites Abertas. O programa de ocio alternativo para mozos e mozas celebra mañá numerosas actividades en Pontevedra. Todas elas celebraránse en diferentes espazos como o Colexio Froebel, a Casa da Luz ou o Multiusos. Haberá cartomaxia e ilusionismo, tenis de mesa libre, surf skate, música en directo e incluso un obradoiro de cociña lusófana, que está dentro da programación do Salón do Libro. A pé da rúa continúa en Pontevedra. Nesta ocasión, a Rúa Cruz Vermella é o lugar elixido para chegar o comercio local aos seus clientes. A cita será mañá de 11 a 2 e haberá música en directo, obradoiros infantís, actividades lúdicas e descontos especiais, co obxectivo de visibilizar e reivindicar o comercio e a hostelería local da zona. A Deputación de Pontevedra abrirá esta fin de semana as portas do Castelo de Soutomaior para colaborar na 19ª edición do certame Exposición da Camelia. O castelo estará aberto ao público de xeito gratuito de 10 a 7, tanto mañá como pasado. A cita, que reunirá a máis de 40 expositores, contará con premios para mellor flor, mellor composición artística e mellor traballo escolar. Dúas jornadas que queren seguir demostrando a gran variedade e calidade de exemplares da camelia que temos nas Rías Baixas. Agora imos coa música, e non poderíamos falar de música sen falar do Náutico do Grove. Mañá o local abre as súas portas para celebrar o primeiro concerto deste ano. A banda indie de Crab Apples chega ao Grove co seu envolvente, orgánico e sofisticado directo. O grupo catalán presentará o seu último EP, More Mistakes, así como os seus traballos A Drastic Mistake, Right Here ou Hello Stranger. O proxecto, que comezou fai moitos anos entre un grupo de amigos, está gañando cada vez máis seguidores, grazas á súa liberdade, frescura e intuición á hora de concebir e interpretar a música. E tampouco poderíamos falar de música e non mencionar un dos eventos que comezou fai un par de días e que continúa mañá na Boa Vila, Cabo Soltos, unha iniciativa que pretende fomentar a cultura local e achegar a música aos pontevedreses. Cada vez son máis os locais que se animan a organizar actuacións en pequeno formato para animar a súa clientela. Por iso, mañá celebraránse máis de 30 concertos gratuitos. Un sábado frenético coas actuacións, por exemplo, de Los Jinetes del Trópico, Santi Araujo, Rodrigo Valiente, Jacobo Sainz, Quim Cabra, Desconcerto ou Trompas de Farlopio. A festa e a diversión están garantizadas. Digiriendo la tristeza de que no estás aquí. O Teatro Principal acollerá mañá ás 9 da noite o concerto do saxofonista Daniel Juárez. A súa actuación forma parte da programación do evento Jazz no Principal. Ademais, como se ven facendo xa nos últimos anos, Daniel impartirá pola mañá obradoiros con entrada libre no antigo Conservatorio de Pontevedra. As entradas para o concerto aínda poden mercarse en ataquilla.com ou na Casa da Luz, cunha tarifa xeral de 5 euros e cun prezo reducido de 3 para estudantes, parados e xubilados. E agora pasamos do jazz á música clásica. Xa está todo listo para comezar coa segunda etapa do ciclo de butacas da Banda de Música de Pontevedra. Esta segunda fase inclúe en total 6 concertos que se prolongarán ata o mes de maio. O primeiro celebrarase este domingo. A Banda de Música, co Rafael Agulla ao frente, interpretará Ventos do Nordés, un programa no que os protagonistas son os jóvenes compositores pontevedreses e que ofrecerá un conxunto de obras variadas e de calidade. A actuación será ás 12:30 no Teatro Principal. E para rematar cos concertos desta fin de semana, pasamos á rumba funk dela. Solea Morente chega este domingo a Vila García para participar no ciclo de concertos matutinos Achégate ao Salón. O espazo musical desfrutará da mestizaxe da filla de Enrique Morente, que presentará a súa versión máis retro co segundo traballo, Olé Lorelei. A actuación será a 1 da tarde e as entradas están disponibles na web de etiquetea.com. ¿Qué te has creído? Es porque me gusta bailar. E para poñer o broche de ouro esta fin de semana, que mellor que facelo con música, con comparsas e con disfraces. Para os que aínda tedes ganas de entroido, non vos preocupedes, porque as festas en Pollo, e máis concretamente en Campelo, aínda non remataron. O domingo reuniránse todas as comparsas da zona, como os Centolos, os Olfamidas, os Paparrulos ou os Canecos. O desfile sairá ás 5:30 donde Regueiro do Estanco ata a Praza da Granxa e terminará cunha gran chocolatada. Ademais, tamén haberá animación infantil, obradoiros de pintura e un premio a mellor disfrace. E ata aquí a senda desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres con máis eventos e máis actividades. Ata entón non vos esquezades de disfrutar da cultura que nos ofrecen as Rías Baixas.